tal, hombre? Alberto, que tal, hombre? Que tal tempo? Como va eso? Como iso? Que? Ahora que ollo un reos hoxe? A ver como se dá. Para mí sería o primeiro reo aquí do Tambre. Que opinas? Bueno, o día está bon, O día está perfecto, pero ahora mismo temos a marea demasiado alta, temos que esperar un pedazo porque na zona que queremos pescar temos moita agua, temos que esperar que se vaya retirando. Pero bueno, a ver. ímolo intentar. Non te digo, pero bueno. Saliron poucos, pero algún moi grande. Pues a ver se hai sorte ese logo. Vale, moi Venga, ben. Veña, cambiámonos, oh. veña, vamos, alá. Tomba, unha das mellores cañas que existen para esta pesca de momento é esta que teño aquí. Que caña é esa? Esta é unha Vision de 11,4 línea 3. Esta caña xa quitou algún salmón de 80 centímetros. Joder. É unha caña moi lixeira que pode con peixes moi grandes. Depois, se temos a oportunidade, xa deixo probar. De 11 con? 11,4. Con 4. Joder, 11 con 4. Que locura. ¡Hombre, chavales, qué tal! Fenómeno! ¿Cuánto tiempo? Como vai ser iso? Unha semaniña, que? Como vai ser iso? Bueno, pues a ver cómo lo Non tenéis. taches en falta algún coto do día sin morte, non? Sabe coxa había... ver, Seguro pues, que no, conozo, porque- non contaba con comba. Oxe, eu que menos contaba contigo, pode ser. Pero comba aquí de Reus contaba... Hai que meter un pouco na comedia que non... Que de fío, ao final Non todos conoce- vimos Todos ao... vimos o mismo. ao hilito, non? Non conoce moito do tema dos reos aquí en esta zona, por O eso... problema é que despois vas te viciar, non vas a salir de aquí. Pero quedamos moi lexos. Xa, pero bueno, vale a pena, Menos mal que lle queda lejos, vale máis así. Sí, si non tiñate aquí todos os días. Entonces había te ver todos os días aquí. Están salindo, claro. A ver se temos suerte. A ver. E hoxe meteu. A ver, É o que che digo. ver se Sábalo veríamos polo que algo. sei eu tamén o dos reos, porque empezas a velo eu. Polos calamares, macho. Podrá ser que te ríes, pero o jueves pasado o do calamar, o dos reos, o do calamar pola noite. O viernes sei que eu sei dos que viñeron, se comían los mocos, eu fui pola noite aos calamares, me comí los mocos. así me gusta, vale, pues es un buen dato. Estou empezando e eu pola noite chiveteaba de verdade. Dixen, será un cabrón, será a marea, será algo, non sei, a luna ou chamalle manillar de bicicleta. Algo ou- ten que haber, sí. ou que Bueno, queira, pues vamos a ver que Bien. facemos logo. Veña, vamos a Pues ver. bueno, chavales, pues Cambiarse ánimo. e vamos. Bueno, ¿qué? Veña, corte. Entonces, ¿qué? Vamos a intentar Vamos a intentar coller un, ver a ver que pasa. un reo de esos como es vino. Bueno, pois a pesca ninfa é unha pesca, é unha derivación da pesca con mosca que para min é super efectiva, sobre todo en certas circunstancias, cando os ríos levan caudal un poquinho máis alto do normal,
Ainda que non o leve moi alto, en eses chorros fortes onde hai unha caída de aguas ou a corriente ten unha certa velocidade superior ao que consideramos normal, a pesca a ninfa é super efectiva. Tanto con perdigóns como con moscas que teñan algo de pelo ou algo de pluma, que lle podamos dar unha sensación de vida, por así decirlo, a pesca ninfa suele ser moi efectiva. Bueno, sí, a verdade que eu estou de acordo contigo, nesas zonas de moita corriente e demais non che queda outra que pescar a ninfa, non? Tú que con perdigós está moi extendido a pesca ninfa, non? Esas moscas de pelo que facíamos antigamente xa non están tanto en uso, pero bueno, como bonita é moito máis bonita a pesca seca, pero en efectividade en estas zonas de corrientes a pesca ninfa supera moito a pesca con mosca seca, non? Por eso nunca deixamos de practicala. No, bueno. Ainda que teñamos que tragar a veces as nosas palabras, deixamos a pureza da mosca da pesca con mosca, a mosca seca, e nos metemos a ninfa. Sí. É o que hai. Un dos ríos que máis me gustou foi o Eume, ¿no? Porque leva auga moi cristalina, iba moi baixo, para a ninfa tiña cantidad de corrientes, aunque non teña moito reo grande, pero ten cantidad de reos de 25, 30, é fácil un día coller moitos reos. E aparte, sempre colles tamén alguna troitiña que dá o seu xogo, ¿no? Eu con este ano a verdade que me gustou e pasei moi ben no Eume. Aquí, claro, aquí é un suplicio vir aquí porque é moita distancia e aparte non hai a cantidad de reos que pode haber o mellor no Tambre. Sí, hai reos máis grandes, pero no Tambre hai moitos reos pequenos, digo no Eume, sí. Bueno, sí, a verdade é que os dous ríos teñen o seu encanto. A min o Eume me encanta, porque acabo de dicir ti, por esas aguas cristalinas, poderos gañar a seca, incluso que eu teño pescado ali hai anos antes de que houbera ese hecatombe polo río ese famoso río Chamosero das Pontes, por un pouco esa mortandade tan grave de reos que houve ali. Antes de eso eu teño pescado reos a seca, pero grandísimos, de feito me encantaba. Falo do ano 2007, 2006, non o sei exactamente, máis ou menos por aí. Ahora mismo, pois sí que ten o seu encanto, colleros con seca, se collen moitos menos, se collen, como diste, alguna troita, e a ninfa tamén se colle de vez en cando con reo bon, os reos bons, de vez en cando, bonito, pero non era esa cantidad que se collía antigamente. No, evidentemente. E no Tambre pasa pois algo parecido. Bueno, pois como se comentaba no Tambre, ocurre algo semellante, no sentido de que hai moitos menos reos, sí que sale de vez en cando algún reo un tamaño extraordinario, pero non é, xa comparado dos últimos anos recientes, non é nin parecido. Aparte temos a negatividade de que non se pode pescar a mosca seca, porque a cantidade de caudal que leva é moi difícil de pescar a mosca seca, é dicir, sería unha pérdida de tempo vendo o que acontece en este río. Estas ninfas, pues, quizás sean un poquinho grandes para a maior parte dos ríos que temos por aquí por Galicia, pero bueno, como este é un río moi caudaloso e ten pozos un poquinho grandes e tal, e leva bastante corriente, pois unhas ninfas así con bola de 3,8, 3, 2,8, pois funcionan bastante
bastante ben, e incluso algunha pues, con algún corpo de tusteno, no? Para estas corrientes máis potentillas. Me gusta máis pescar con ninfas menos pesadas, pero bueno, aquí o río este a verdad non o permite moito, no? Bueno, pois eu aquí vos vou amosar a miña caixa de ninfas. Por un lado temos as ninfas que teñen pois pelo e pluma, que son as ninfas que utilizo nun segundo plano con respecto aos perdigóns. Por qué? Porque son moito máis fáciles de facer, teño moita máis fe e me pescan o mismo ou máis. Entón, por eso me decanto sempre polas ninfas desta zona e sobre todo no reo, eu penso que son máis eficientes os perdigóns que as ninfas pequenas. En canto ao tamaño, pois basicamente en este río utilizo tamaños 3,3 sería un tamaño pois ideal, dúas moscas de 3,3. Ainda que hai ocasións en certos chorros que hai que baixar ou subir a unha de 3,8, en outras zonas incluso poñer dúas de 2,8. Pero bueno, para iso están os tamaños, para combinar e funcionan basicamente todos os colores.
matadero, pero poca cosa pequeña. Pescas de un matadero, con siquiera. Bueno, menos mal. É un aquí, pequeno, Un de 30 euros. Agora é o sitio. O problema é o sitio. Bueno, entonces que? Cando repetimos? Aguantar aquí todo o día... Los pedreros de arriba, cuidado. Que algún decía... Eso, moi malo, non? Que foche todo faja para arriba. Y fuimos mallando todos os días posturas. Hombre, sabe, fastidiosa a pasarela de arriba. No, Tú non sabes que arriba había pasarela que non sabe. Quitaron, porque Aí quitaron. os cativos andaban palizando a cabra, entonces por el tema de la seguridad quitaron. Bueno, ¿qué os parece si vamos a tomar unha cerveza e damos por zanjada a sesión? Vale. Veña. Esta jornada nunca falla. Imos. Esta nunca falla, ¿no?